informaros sobre a ludoteca, o funcionamento, a pesar do día que estades aquí, pois ten o seu mérito, non? Eu vou vos me imagino que a maioría dos que estades aquí levades os nenos por primeira vez, ou, sí? En o caso de maioría, non? Vale. Entendo que son nenos pequenos. Vale. Bueno, pois entón, vou vos adentrar un poquinho neso porque me imaginei, non? Explico-vos de a primeira vez que ides, que entón que asistides a unha ludoteca, ou tendes... Sí? Sí. Vale. Pois entón parto de cero. Bueno, esta ludoteca está dirixida a nenos de 3 a 12 anos. Traballamos por grupos de idade. Aí, por un lado, estamos de infantil e por outro lado estamos de primaria. Igualmente, a organización, o sea, a programación, hai actividades que son iguais pero adaptadas á idade e actividades diferenciadas, según máis axeitadas para os nenos máis pequenos, non? Bueno, en cuanto ao funcionamento, vou vos a decir que sabedes que o horario é o horario, digamos, normalizado é de 9 a 2. Logo tendes unha opción que é o horario ampliado, que é de 8:30 a 2:30. Entón, para as familias que precisades, pois tendes a liberdade de entrar dentro das 8:30. Tamén tendes hai unha norma que é que ás 9:30 pechanse as portas. Solamente se admitirían aqueles casos que, pois, por un tema médico, pois por un motivo justificado. Entón, un momentinho, non hai flexibilidade a hora de entrar, ten que ser de 9 a 9:30, non? Non, dende as 8:30 ata as 9:30. Esa media hora de horario flexible. O sea, por exemplo, si quero levar a nena, pois, penso que é moi cedo ou tal, as 10, non pode ser. Explicoche o motivo, xa non é por un tema de tal, que os monitores ten que despois atender o grupo de nenos. Xa non hai unha persoa que poida estar atendendo as portas. Entón, se xa comenzaron facendo un obradoiro, facendo unha actividade en xogo, terían que interrumpir a actividade para ir a abrir a porta. Iso é o motivo principal, non é porque nos queiramos desentar. En caso de que sexa un motivo justificado, porque hai un teléfono na entrada, ides a ter estes cartéis. Con un teléfono de contacto en cada biblioteca. Entón, aí, podedes chamarnos. Non é o teléfono directo da persoa da biblioteca, é o teléfono da coordinadora, que non está dentro da biblioteca. Por iso, vais a informar do que vos demandedes ou da información que lle dades e vai a transmitilo aos monitores da biblioteca que se fan. Non sei en que bibliotecas estades, pero sabedes, aí está Almarín Meses, Campo Longo e Vilaverde. A biblioteca de inglés sería a do Álvaro de Ingleses. As outras bibliotecas serían bibliotecas en galego. As temáticas van a ser as mesmas, solo que en un lado o idioma vai a ser na inglesa, vai a ser inglés, e no outro o galego. Galego castelán, en principio galego. Entón, despois, en cuanto a... vamos a explicar, despois meto un poquinho no que é a programación, pero o funcionamento da actividade. Hai unhas normas que estarían expostas tamén no lugar visible e fan referencia ao seguinte. Bueno, hai unha información para que vos teñades un menú de merendas que podedes opcional, pero son recomendacións. No primeiro día entregarásevos unha folliña con a recomendación de merendas. Así que o primeiro día que cheguede vai a ser libre porque se vos entrega. As merendas, pois, me imagino que no colexios tendes tamén, non? O tema da recomendación. Pois é un pouco para que todos os nenos teñan máis ou menos unha merenda equilibrada e que sexa, bueno... E mandamos unha mochila como a que leva fora, preparada co seu vaso e a súa... Sí, o mesmo, ca recomendacións, se queredes seguir as recomendacións, pois co que toque para ese día, e sempre, pois, unha cuestión, agua, recomendamos que bebedes de bebida agua. Despois tamén, que sexan cousas que non sexan yogures líquidos ou así, bueno, se tenes a costumbre de barrio, pero
é máis problemática a hora que se derrama ou tal, bueno, pois é máis complicado para nós despois. Despois, hai un tema que é importante que saibades, e tendes sobre todo se son nenos moi pequeniños, que non se cambian nas bibliotecas os nenos. Entón, en caso de que pois, haxa un neno que tiña ainda todo o tema de control, pois temos que chamaremos e daremos para que viñades a buscarlos ou a cambiarlos, ou por eso que tamén é recomendable que lle levedes un caso de necesario, pois que viñades unha muda para que o neno non estea mollado mentre vos non viñades. Despois, tamén, de que sexan nenos, no caso de nenos maiores, non permitimos que leven teléfonos, non se poden utilizar teléfonos na biblioteca, porque ali vais a xogar, e en caso de que teñades que comunicarnos algo, pois sería aos monitores, ou neste caso a coordinadora. Tamén non nos responsabilizamos dos obxectos perdidos. É importante que lle poñades, sobre todo aos pequeniños, o nome. Como facedes cando levades a escola, me imagino que lle pones unha etiquetiña ou así. Por que? Porque sempre terminamos con un montón de roupa que non sabemos que facer con ela. E é cada ano, é dicir, a verdade é que a veces temos cousas, é dicir, non no Nadal de menos tempo, pero no verán é unha exageración. Entón, intentade que tenda marcada para que nos recoñezamos e nos intentamos ver de quen é e vos reclamades, quero dicir, si vedes que chegades a casa, que chega unha casa que non traia o abrigo ou a cazadora. Despois, en canto a información das actividades, ides a telas colocadas na entrada. Nós temos un cronograma, que é un cronograma así deste estilo, que aquí están especificadas as actividades de cada día, que tamén está na página web, podedes consultarlo se queredes ir vendo. De todos xeitos, o máis importante desa sesión, o obradoiro, ou é un xogo especial, a actividade máis destacable sempre pómola nunha pizarra na entrada. E así, pois hoxe toca irmos a xogar a tal, pois ímoslo por para que vos teñades un pouco de idea do que se está facendo. Este ano a temática vai a ser, bueno, intentamos que se acorde coa data na que estamos. Entón, a ilusión, a maxia, o tema do Nadal vai a estar presente. E despois sempre metemos outro tipo de xogos que sexan máis sorpresa, sempre xogando ca ilusión dos nenos. Chámase, imos á feira de Nadal. Entón, o primeiro día imos como que eles van a ter unha entrada, e para que lle vai a dar, vai a permitir ir a pasar por todos os xogos que temos na biblioteca. Entón vai haber moitos xogos de tontería, de habilidade, típicos xogos de feira. Pero ademais despois vai haber moitos obradoiros divertidos, hai algo de cociña, non quero decir moito porque temos aquí. Entón, tamén para que sexa un pouco sorpresa. Pero vai a ser, intentamos que sexa, que os nenos vayan a pasalo ben, a disfrutar. Sempre temos un tempo de xogo que nos chamamos de xogo libre, que é que xoguen entre eles sin moita dirección en cuanto a con material de xogo. Os monitores están para atender cando sexa necesario, pero buscamos a socialización dos nenos. Quero dicir, estamos moi acostumados a que todo sexa moi dirixido. Entón, ter un espazo que eles poidan xogar, o que se para xogar, o que fixamos toda a vida, sin estar continuamente pondolles normas aos adultos. Non sempre vamos a estar, por suposto, pero estaríamos un pouco, en ese momento é o momento deles. Despois hai outras actividades que xa están programadas, como son os obradoiros, pois cando son unha xincana é un gran xogo que faise normalmente en equipos e que van buscando pistas e despois son probas, sempre son probas normalmente divertidas, relacionadas coa temática e despois hai un tempiño tamén para facer as actividades máis de relax, pois tema tipo contacontos, tipo unha asamblea, e normalmente gustanos recoller o que eles fixeron durante o día, que nos conten eles a experiencia deles nese propio día, e facer unha
pequena valoración con eles ao final da xornada. Logo temos ese tempo de espera que os pais podedes ir recollendo esa media hora dende a 1:30 ata as 2, que en un momento, digamos, máis flexible, facemos unha actividade que permita que os pais poidan ir vindo a recoller os nenos e que non interrumpa se están facendo un obradoiro ou algo así. Entón, o que quero transmitirvos é que quero transmitirvos confianza, quero transmitirvos que intentamos tratar os vosos fillos o mellor posible, tratamos de que sexa sobre todo para eles divertido e que vos teñades tranquilidade de estar, que os nenos tamén atendidos, non? E despois, en canto a material, o sea, vestimenta e cousas, eles vayan sempre con roupa cómoda. É dicir, trátase de que se van a xogar, que poidan estar polo chan, que poidan, se chove, se están fora e está mollado, que poidan xogar, que non teñan tanto. Entón, sempre intentado levar roupa que sexa cómoda, o chándal ou botas cómodas e axeitadas ao tempo que estamos, claro. Non imos a ter saídas no inverno, saídas me refiro a excursións, polo motivo que moitas veces fixemos as saídas e no inverno é un desastre, porque temos que cambialas polo tema da chuvia, o sea, mal tempo. Entón, como son poucos días e hai no medio días de descanso, porque son días de festa, temos unha variedade de actividades para que poidan pasarlo ben dentro, sin ter que sair ao exterior. Neste caso, no verán sempre facemos dúas saídas por semana, pero no inverno, pois, o feito de ter que andar cambiando de data sempre é un problema despois, porque vos xa estades avisados, hai que volver a avisarvos, que decidimos non facer saídas nestas datas en concreto, que son, en realidad, son poucos días, non? E non sei se me queda alguna información que teñades dúbidas sobre o funcionamento. A saída, explica o procedimento de saída de recollida dos nenos. Vale, si, é verdade. A hora de recollida, normalmente é por letra de imos chamando e os rapaces sempre, o primeiro día vai a ser, pedimos paciencia tanto para a entrada como para a recollida. Por que? Porque temos que contrastar os vosos datos. Quen é a persoa de recollida para que o primeiro día, cando chegades, pois comprobar na lista que efectivamente os datos que temos son os correctos. Entón temos que ir neno por neno, e temos que ir dándonos o DNI, e o nome da persona recollida e tal. Entón, é un pouco lento. Entón, ir un pouco preparados para que na entrada do primeiro día tenes que esperar un pouquiño. De todas maneiras, tamén é verdade que agora en Nadal son moitos menos nenos, o sea, non é o mesmo no verán, que son 100 e pico, mellor en Campo Longo, non é o caso. Entón, o que vos estou dicindo, mellor, é insignificativo para o Nadal. No horario de recollida, tendes esa media hora flexible para recoller os nenos, pero tamén o tope máximo é as 2:30. Entón, máis tarde das 2:30 non deberíades de chegar. É dicir, se tenes algún problema, non sei que vos xurda, pois estades en un accidente no medio de tal, pois chamade por teléfono. Eu recomendo-vos que lle fagades unha foto, se non tendes o teléfono na web, que supongo que sí, que lle fagades unha foto o primeiro día ao cartel e calquera incidencia que teñades, polo que sexa, que todos podemos tela, pois que nos chamedes. E, en principio, tendes dúbidas? Sobre... O da hora de entrada ou saída, das 8:30 ata as 2:30, hai que solicitalo ou... Non. A ver, recomendable, a nosos monitores, cando o primeiro día vamos a preguntar o horario. E se tedes horario ampliado ou non. Bueno, xa cando cheguedes, se tedes horario ampliado, xa ides a chegar ás 7:30. O sea, que o primeiro día é cando imos a saber. Se é unha cousa circunstancial,
quero dicir, pode ser, vou a ir, o primeiro día vou chegar ás 9:30, pero logo seguramente 2 ou 3 días vou chegar ás 8:30. Eu recomendo que o fillo dirigades ao monitor no primeiro día na entrada. Serían 10 minutos antes das 9. Vale. Nesa media hora non hai problema. Se hai unha persoa que está pendiente en ese horario para atendervos para recepcionar os nenos. Tamén é verdade que o primeiro día, se tendes nenos pequeniños, que nunca foron á biblioteca, posiblemente, pois algún poida chorar, ou poida, decir, o típico que lugares novos, espacios novos, nenos novos, e pois ao mellor sintes inseguros. Normalmente recomendamos que, decir, que entredes con eles e tal, e que vos vaiades. Porque canto máis estades aí o neno, máis quere seguir estando, claro, vai a intentar que a nai ou o pai quede. A non ser que se vean casos xa moi que vexades que o neno está pasando moi mal. De todas maneiras, ainda que vos vaiades, que o neno o primeiro día chorase e que vos vaiades, se nos vemos que o neno está pasando mal realmente, chamamos aos pais e dicimos, mira, que veñes a buscalo. Pero o normal, a experiencia nos di que normalmente cando empezan a xogar con outros nenos e tal, non pasa nada, o neno xa se esquece de xa así normalmente. Pero bueno, quen coñecedes os vosos fillos sodes vos. Entón, aí tenes que ter vosa pauta. E alguna cousa máis? Calzado. O calzado, xa dixen que a roupa e o calzado ten que ser axeitado ao tempo, quero dicir que se nós imos a estar, ainda que non pagamos saídas ao exterior, imos a estar sempre xogar no patio. Entón, Xa non chove. bueno, sempre que non chova, é dicir, como o día de hoxe, é complicado. Pero se hai un escampado, quero dicir que se deixa de chover, aínda que este o chan mollado, vamos a intentar sair. Por qué? Porque os nenos pasan ben, é dicir, fan xogos de exterior, deportes, entón sempre imos bueno, sempre, que se fai un pouco de frío, se van abrigados non pasa nada, se van a correr, van a estar xogando. Entón, pois eso, un tempo da mañán, eso que pasaremos fora sempre que sexa posible. É recomendado que vayan abrigados. E despois o da roupa non vos esquezades de marcala, o das merendas sería poder ser, se tendes con nome mellor, porque a veces se les deixan a salir e despois non saben, bueno, normalmente deberían recoñecela, pero os máis pequenos a veces non é o caso. Entón, mellor que teñades unha mochiliña, pois lle poñades unha etiqueta, un celo, con nome, o que teñades. Si alguén ten que improvisar unha persoa de recollida que non está prevista, ten que levar algo que acredite o permiso. O carné de identidade, porque se está ali na ficha, non? Normalmente chámanos. Sí. É dicir, normalmente cando non é a persoa, os pais, cando non é a persoa que está autorizada, que non son eles mesmos ou a persoa que autorizaron xa na inscripción, chámanos. Mira, hoxe vai a ir a boa a buscarlo, o número é este. Eu, por exemplo, estou registrada, aunque non se xa nai, o día que non poida a miña filla ir, eu, como xa estou registrada, xa non me falta chamar, non? Vale, non, se estás registrada, Vale. Tamén é unha cousa importante para os nenos maiores, que non deixamos ir os nenos solos para casa, non sei que estean expresamente autorizados. Entón, se vos é o vosso caso, ou no caso de se coñecedes a alguén que tal, non se pode, porque é a nosa responsabilidade. Entón, a non ser que o pai non a nai, o tutor non lo exprese directamente, por escrito, non o deixaríamos hasta que chamaríamos por teléfono, hasta que veñan a buscar. En caso de recollida antes do neno, en vez de esperar as 2 ou así, con deixar aviso de que se vai antes tamén, non? Sí, é dicir, o horario de recollida dende a 1:30 podedes estar, poder recoller o neno. En caso de que un día, pois mira, hoxe teño que levarlo ás 12 porque ten que ir ao médico. Sí, para calquer cousa, sí. Avisades, xa, o interesante é, o mellor é avisarlle xa no día anterior ao monitor, para que lo anote e que teña presente, porque o mellor está justamente con ese grupo facendo unha actividade no patio e incluso, se está no patio xa estará pensando, ou ti lle podes, mira, xa vas a... porque ademais ten que va a abrir a porta. Claro. Entón, a entrada das 9
hai que chegar ás 9:10, por exemplo, non? Así para que dé O tempo. primeiro día. O primeiro día. Despois, Despois cheguedes non. a vosa hora, vos tendes un horario de entrada ata as 9:30, pode estar. Eu recomendo que veñades, si podedes, ás 9. Ás 9, vale. Porque o nene xa vai se incorporando nos primeiros momentos, na primeira media hora, 45 minutos, normalmente a hora que dedicamos a ese espacio de xogo libre, porque mentre se van incorporando non facemos unha actividade organizada tamén para que eles porque van chegando en ese tempo. E despois tamén é importante que se hai algún neno que teña en observacións, entendo que puxestes, pero se hai algún neno que teña algún problema de alerxia a algún produto, calquera observación, que dicir, pero nós ímos a facer alguna receta de cociña, pois é importante que se ten algunha alerxia alimentaria que saibamos, non algunha intolerancia. É importante que se ten algunha alerxia, algún problema con algún produto que saibamos, para que non teñamos logo un susto e que non pasa mal. E tamén no caso de se hai algún neno con unha necesidade especial que teñamos que saber, eu entendo que xa estábamos informados, pero se é algo que nos axude sobre todo a tratalo como, dunha maneira que o neno poida participar en todas as actividades e poida disfrutar. Alguna cousa máis? Apetece chegar á biblioteca? Sí. Sí. A ver que imos tapar, ben. Además, a coñecer de que colexio eres? De Barreiros. E vas a ir á biblioteca de? Limeses. Vas a ir a Limeses. A inglés. Se non, vamos a xogar, non vayas a ser inglés. Y la que más me conviene por cercanía, ¿sabes? A temática vai a ser a mesma, os xogos van a ser menos, ya que... ¿Cuántos niños son de pequeñitos de infantil en el Álvarez de Limeses? Pois debe haber uns 15, 17. É que non está, ainda teño o listado, pode haber unha pequena variación, pero son grupos pequenos. Hai 2 monitoras. E, en xeral, no Nadal, a participación é menor, porque hai vacacións, bueno, Que entendo vacacións. sí. E nada, tamén é verdade que eu sei que no Nadal nos faltan bastante, quero dicir, que si ides a faltar algún día os nenos tal, si podedes avisar, porque nós preparamos o material, preparamos as actividades, preparamos para todos os nenos. E se despois a veces contamos con 35 e nos ven 15, pois hai cousas que, por exemplo, se é un arroz de cociña, pois a veces estropean as cousas, ou se preparamos xa unha actividade e temos preparada e temos o material, pois despois non utilizamos. Entón, bueno, sempre que poidades termos informados, trátase de que haxa comunicación entre vos e os monitores, para que todo vaya, para que todo funcione mellor. Igual que se tendes alguna queixa, pois tamén agradecemos que nos lo digades, que chamedes ou ben ao teléfono que tendes aquí de coordinación ou ben á FAMPA e sempre se pode intentar solventar, porque senón estamos informados e dicir, non podemos facer moito por mellorar. Entón, bueno, eu espero que non chamedes porque todo vai estupendamente, pero en caso de que teñades alguna cousa, pois agradecemos que non lo digades, sempre é mellor. Pode ser que teñades unha queixa coas instalacións, por exemplo. Pode haber un cuarto de baño que non funciona ben, que non se arregla, entón hai que dar o aviso a quen corresponde, a educación ou ao concello, para solucionar o canto antes. Sí, calquera cosa que vos pensades que teñade que poida ser de interés, pois nada. Un ano, eu recordo que non había papel de baño. Tardaron días en solucionarlo, porque non se avisaba. Sí, se protestaba, pero non se avisaba.
a quien había que avisar. Bueno, el cole de mi hijo nunca tienen papel en el baño, pues la tienen las profes en las clases. Entonces, si vas Claro. por la tarde a algo, no... Muy bien, claro, eso Claro. funciona en horario lectivo, pero en horarios extraescolares Con los no. clides. Y ahora igual, ¿no? Pues esto hay que darse cuenta y solucionarlo, que es una tontería, pero... Ana, pues En principio, xa está, ¿no? de todas maneras, eso, a través do contacto noso, o sea, en calquera momento que teñades que vos xurda antes de empezar a ludoteca, se vos xurda alguna dúbida, tedes o teléfono da FAMPA, se queredes coller o meu, non sei problema, se que facemos a foto aquí para levades. Este sería o contacto, este teléfono é o meu. Ou anotade, o 649. Podes sacar esa foto ou lo vas a observar. Tamén tenes aí o da oficina. Para dar avisos de... O da baixo da oficina. Entón, pois tendes aí, se queres sacarlle foto. Vai estar na porta da biblioteca. 86 45 Mira, 98. mostro aquí. Un pouco máis abaixo. Aí, perfecto. Xa. Pois moitas grazas por vir e nada, vémonos nas bibliotecas entonces. Muy bien, gracias.